E seguimos por música galega, pero non tradicional. Así se define o grupo Catarsis, unha banda con base en Galicia que arrasa en Europa. José Montans está con nos de Catarsis. Hola, José, ¿cómo estás? Muy ben. Bueno, Catarsis é complicado de definir porque tocades como moitos paus, non? Entrades no metal, entrades en música conceptual. Ti como explicarías que sodes? Claro, por eso de música non tradicional, non? Claro. Porque é un pouco complicado. Nos basicamente intentamos facer algo original. Xa sei que é moi típico decir isto, pero realmente no noso caso sí que é así. Non nos queremos cerrar a nada, non somos unha banda de heavy metal. Ainda que poida haber certos elementos de metal, pero temos cousas totalmente acústicas, piano, digamos un aspecto máis clásico, e ademais as elaboracións conceptuais son moi pouco rock, en ese sentido, son bastante elaboradas, bastante, entre comillas, intelectuais. Tedes detrás moita filosofía, de feito, non? O último que presentades é un DVD con CD e cun libro e todo, non? Con explicación do vosso concepto de Catarsis, en directo, todo grabado na Capitol. Sí. Contanos dese proxecto, porque só se pode mercar por internet, ademais. Sí, infinidade de problemas cos distribuidores e demais historias que non ven ao caso contar agora. Lévanos a tomar esa medida radical. É unha pena, porque moita xente está acostumbrada a comprar a música de forma tradicional, pero para nós é imposible estar mantendo a xente que para nós non fai máis que darnos problemas. Entón, decidimos que sea exclusivamente adquirible na nosa web e, ademais, nos concertos que damos, por suposto. Ese directo no que grabastes, non? Este proxecto, este disco, foi brutal, non? Creo que sí, estuvo realmente... Sí. Creo que ninguén nos esperaba, nos, desde logo non nos esperábamos. Foi a xente... Estuvo moi entregada, moita xente moi entregada. Eso podese ver no directo. Realmente un directo nese sentido clásico. E que explicación ten o libro, José? Pois, digamos que os conceptos do terceiro e cuarto disco, Anonymous Ballad de Intuition, son bastante complexos. Digamos que aí ao mellor pecamos de ese intelectualismo. Entón, quixemos neste libro, digamos... facer entender mellor eses conceptos. Entón, no libro recopilanse as ideas que aparecen neses discos, pero amplificadas e incluso analizadas. Entón, está moi interesante realmente, porque podese ver hasta que punto se trata de unha historia intimista, pero que conecta con Galicia, e incluso conecta con ese feito tan propio de Catarsis, que é máis global, máis internacional, máis... conecta co tempo actual, para ben e para mal. E imos falar deso, do internacional, porque que pasou con Catarsis? Empezaste a sair por Europa, non? Empezaron vos a reclamar e de repente que en Europa funciona estupendamente. Sí, sí, foi unha cousa que, digamos, que saiu de forma natural, ainda que parezca extraño. Desde que sacamos o primeiro disco, comenzamos a moverlo por fora, surdiu a oportunidade de presentalo en directo. A primeira xira sí foi máis complicada, pero a partir de aí todo foi de forma natural. É dicir, se tocábamos nunha cidade X, pois a xente realmente parecía interesante que facíamos, quedaban impresionados, entón queríanos levar a cidade do lado, etcétera, etcétera. Home, nesta xira, 22 países e 120 concertos, non está nada mal. Sí, chegamos hasta Rusia, así que non está precisamente mal. E agora, con este DVD, CD, ecolibro, pechades un pouco un ciclo de Catarsis, non? Sí, sí. Catarsis continúa, non? Que ninguén se asuste. Sí, sí, no. Pero ides a abrir outra vía paralela, como... Claro, sí, vamos a ver... Nestes anos, digamos que estuvemos madurando como grupo, como persoas e como grupo. Entón, digamos que con isto cerrase un ciclo moi determinado de que as cousas a veces non estaban todo claras que se podía. Por exemplo, falamos do asunto da distribución, do propio negocio en sí. E que hoxendía un músico non pode estar, polo menos non un músico que arrisque, non pode estar, digamos, encerrado no seu cubículo de só facer música. Ten que, ademais, ser... manager, discográfica, distribuidor, de todo. Entón, pois sí, realmente cerramos un ciclo e agora, coas ideas máis claras, digamos, vamos a abrir un novo, no que, ademais, musicalmente tamén maduramos. Entón, por eso, ese novo proxecto vamos a escindir, digamos, por un lado vamos a seguir
fórmula, que non é unha fórmula, pero bueno, de catarsis. E por outro lado vamos a facer un proxecto novo. En galego, por certo. En galego, sí, señor, moi ben. Digamos que nos facemos ao revés. Estuvemos co inglés, pero agora vamos a abrir unha vía que nos parece unha hostia interesante realmente, que no galego, cos sentimentos galegos expresados na súa propia lingua. Para cando empeza, xa anda por aí ese proxecto. Está empezando xa. Está empezando. Bueno, contenos de momento, xa para rematar, cando podemos ver a Catarsis, porque temos citas á vista, non? Sí, sí. Bueno, temos algúns concertos que quedan un pouco longe, pero hai unha cita en Ourense, o día 21 de xaneiro. Entón, pois aí calquera de Galicia nos pode ver. E senón, pues bueno, poden ir a Lisboa, poden ir a Hasselt, en Bélxica, e algúns outros sitios. E seguir vos polo mundo. José, moitas grazas por estar con nos, na boa Catarsis, e a ese novo proxecto que, por certo, moi breve, ten nome xa? Sí, sí, sí. Chamase Rara Vez. Rara Vez. Quedamos con ese nome. Graciñas. Moi ben.